Bueno, quería simplemente vou presentar as persoas que volvan falar da era editorial. César Lorenzo, Cigueliños tamén, que é autor e aparte é membro da editorial. Gabriel Martínez, bueno, perdonado agora, Gabriel Martínez, que coñece o autor daqui do Carballiño, que é traductor, e Maite Jiménez, tamén traductora, e a traductora para a editorial de O nome da rosa. Bueno, xa vos deixo con eles e nada, benvidos. Hola, boa tarde, moitísimas grazas por virdes nesta tarde tan pouco estival, máis ben de primavera, pero primavera tropical, unha cosa así. Sempre moi agradable poder falar dos libros que un fai, e máis nun espazo como Carballiño que, mercé a Eladino e o Zoco, pois convertiuse casi nunha das capitais fortes, non? É dicir, onde os nosos libros teñen máis repercusión, están gustando máis e conseguen abrirse camiño nese difícil porvir da literatura en galego, que ten moitas dificultades para darse a coñecer, para difundirse, e máis saindo da periferia, é dicir, Galicia é periferia, pero tamén ten as súas propias periferias. Crear unha editorial na provincia de Ourense, en Allariz, pois é moi complicado para facerse notar, non? Se estivésemos en Santiago ou en Vigo sería todo máis doado, pero nós estamos moi orgullosos de sermos daqui. De feito, hai dúas persoas de primeirísimo nivel nas súas respectivas funcións, neste caso na traducción, italiano, latín, xaponés, inglés, que son de aquí, que, bueno, pois no caso tanto de Gabriel como no de Maite, pois publican libros en galego, pero tamén publican libros noutras linguas, non? Por lo tanto, desde a periferia da periferia tamén se poden facer cousas grandes, o importante é sermos ambiciosos. E creo que Aire Editorial cumpre esa faceta, é unha editorial ambiciosa, é unha editorial que vou vos contar un pouquiño resumidamente a súa historia. Naceu no ano 2017, non sempre dicimos que é unha fábrica de libros bonitos, e nace grazas ao esforzo de Carlos Airas, que era o propietario, sigue sendo o propietario da librería Aira das Letras de Allariz, e ele sempre conta, está aí pero non o vai contar, conto eu volvo por el, sempre conta que se cansou de vender libros bonitos e quixo empezar a fabricalos, non? E con esa idea, eu aparezo máis ou menos en Allariz, eu non tiña nada que ver con Allariz, ni sequera coa provincia de Ourense, eu son de Arbo, criei-me en Vigo, pero aparezo aí e creo que, bueno, pois, deronse as circunstancias como para que co seu empuxe, o seu empeño e eu coa miña experiencia e as miñas ganas de facer cousas distintas, pois no ano 2017 iniciamos esta andaina. Naquel momento en Galicia estaba vendo, seiga vendo, un repunte das editoriais pequenas, non? Das editoriais que teñen moi poucos traballadores e moi pouca, en comparación coas dúas grandes, con Xerais e con Galaxia, moi pouca produción anual. Pero eran editoriais especializadas ademais en traducción, case todas, non? Algúna tamén en poesía. Nos pensábamoslo tamén, ao principio pensábamos en especializarnos en libro ilustrado e cousas así, pero decatámonos pronto de que esas dúas grandes editoriais generalistas xa tiñan como estaban demasiado, funcionaban casi en automático, non? Tiñan xa un programa editorial e unha maneira de funcionar que casi iban en automático. E coido que facía falta unha editorial con ánimo generalista, pero que non tivese a idea de publicar, como publica Galaxia, máis de 100 libros ao ano, nin como publica Xerais, máis de 70 libros ao ano, pero que buscase pois esas cousas que, a pesar de que xa levamos moitos anos de literatura galega normalizada a base da autonomía, seguían sin publicarse. É dicir, había determinados formatos que non se estaban facendo. E nos víamos pois, unha ventana de oportunidade, non? Polo menos intentalo. Se despois o público nos puña no noso sitio, pois perfecto, pero nós polo menos intentar publicar libros que chamasen atención gráficamente, libros que estivesen moi ben deseñados, libros que apostasen por formatos que estaban triunfando noutras linguas, como por exemplo o libro ilustrado para público adulto, intentar conseguir traducións que sempre se nos dixera que eran imposibles. O nome da rosa era un deses libros imposibles, despois falaremos diso porque eu era un das que pensaba tamén que era imposible. Libros como este, Atlas, que se estaban vendendo moitísimo en castelán, seguramente os que tendes nenos na casa, este modelo de Atlas moderno, moi visual, con moi pouquiño texto, pero moi adecuado ao tempo de hoxe, de hiperinformación, por lo tanto sintéticos, fan falta que sexan sintéticos, non había ningún en Galicia,
que conste que non hai ningún en Cataluña, nin en Euskadi, nin sequera en Portugal. É dicir, isto é unha cousa que non existe no noso contorno, eu creo que non existe nin un atlas de España con este formato. Entón, bueno, empezamos a practicar outro tipo de edición en Galicia. Penso modestamente que aparte de que nós estamos cada vez conseguindo máis recoñecemento e máis lectores, grazas a que tamén cada vez temos máis libros, estamos cerca dos 40 títulos publicados, conseguimos chegar a máis público, coido que, quizáis foi por casualidade, todos estábamos na mesma dinámica, as outras editoriais tamén tomaron algunhas ideas compartidas connosco. Hoxe vexo que a calidade das edicións aumentou, vexo que o papel do deseño dentro dos libros é maior do que era hai 10 anos, hai, por exemplo, unha editorial que se chama Rinoceronte, que prácticamente cando nos empezamos a poñerlle portadas ilustradas aos seus libros, eles tamén o fixeron. Antes tenían unhas portadas que eran portadas francesas que se chaman, que era simplemente o título e o autor. Mais ou menos, cando nos empezamos, eles tamén empezaron a facer capas máis ilustradas. Entón, nese sentido, estamos moi satisfeitos despois de 5 anos, porque, insisto, máis ou menos os obxectivos que nos marcábamos, que, insisto, eran moi ambiciosos, están máis ou menos cumpridos, e penso que temos moito percorrido futuro por diante. A pandemia, no momento que xurdiu, a todos se nos encolleu o corpo e nos puxo carne de galiña, pero no sector do libro, non sei se o sabedes, pero foi unha bendición, porque a xente tiña de repente moito tempo libre, non podía sair da casa, Netflix esas cousas tamén, pero acaban cansando, e aparte, pois, necesitas poñerte de acordo para miralo con alguén, por senón a televisión tens que marchar para o teu cuarto, etc. O libro converteuse nunha especie de refuxio para o confinamento. E tanto nas librarías como nas editoriais iso notouse, é dicir, houve un aumento das vendas que supoñemos que agora, pois, outras circunstancias moito máis difíciles, a suba do prezo de papel, a inflación, pois, toda a incerteza que iso xera na sociedade, pois, estamos esperando por onde nos vai vir o golpe, pero é certo que a nosa pandemia favoreceunos. E, de feito, foi onde nos demos, por así dicilo, o salto de calidade. Nos empezamos publicando 4 ou 5 libros por ano e agora xa estamos na dúcia. Neste ano no que estamos, pois, calculamos publicar entre 14 e 15 libros, que para nós, tendo en conta os nosos medios, pois está moi ben. E, ademais, non é só iso, senón que conseguimos que este libro que tendes aquí chegase a cifra dos 5.000 exemplares. 5.000 exemplares en galego é moi difícil de conseguir para calquera autor, incluso os autores máis vendidos, cando chegan a 5.000 respiran, porque é moi difícil de conseguir, e máis tendo en conta o que vos dicía antes, que nós partimos da base de que estamos en Allariz, de que somos unha editorial nova, que aínda é hoxe, despois de 5 anos, que moita xente non nos coñece, aínda a veces, eu estou en Ávila, non saben nin de que lle falo, non? Pois a pesar diso, conseguimos que este libro sexa un libro moi buscado, moi recomendado, e seguramente Ladino podería contarnos da súa experiencia co público con este libro. E temos outro bestseller que está por aí, que é o Souto dos Catro Ventos de María Oruña, que foi, bueno, pois unha feliz casualidade, porque María ten relación con Allariz, con persoas próximas a nós, que nos recomendaron vivamente traducila. María Oruña é unha escritora que é de Vigo, pero sempre publicou en castelán. Levaba tempo querendo publicar en galego, de feito, achegárase a algunha outra editorial, pero, bueno, connosco, pois, conseguimos poñelo en marcha. E a pesar de que é un libro traducido, a pesar de que é un libro que xa levaba 6 meses en castelán, pois a verdade é que tamén xa levamos, coido que, bueno, Carlos seguramente sabe a cifra exacta, pero coido que son 3.000 exemplares vendidos do Souto dos Catro Ventos, non? Insisto, competindo contra a versión castelá, que calquera que saia a unha librería verá que hai, por cada libro que hai no expositor en galego, hai 10 en castelán, e nas vendas case a proporción incluso é peor, non? Por lo tanto, estamos satisfeitos de que tamén a ese nivel, no nivel de compromiso do público, pois estamos conseguindo os resultados esperados. Pouco máis pola miña parte. Agora, se vos parece, eu o que quería era crear unha conversa, primeiro un pouco cara a dereita, cara a esquerda, despois ao final podemos falar entre os tres un pouquiño, pois destes dous librazos que hai aquí, un moi coñecido e outro, un gran descoñecido, que grazas a Gabriel, pois agora coñécese, e a verdade é que está gustando moito. Tamén é un libro que nos sorprendeu porque está triunfando máis do que nos esperábamos. Se queres empezo por ti, vale. Por hai que empezar, como ti es da casa. Unha noite no tren da Vía Láctea foi un proxecto que nace de nós, pero que sería imposible sen Gabriel. É dicir, nós cando máis ou menos planificamos as traduccións, temos que ter en conta quen as vai facer. Se publicas un libro do francés ou do inglés,
hai bastante nómina de traductores. Pero se pensas un libro xaponés, a cousa cambia, non? Nós xa antes de publicar este libro xa coñecíamos a Gabriel, de feito viña o Carballiño, falei contigo, recordo, de 2 anos igual antes de publicar este libro. Era un libro que nós xa leramos, que sabíamos que tiña potencial, pero que era moi descoñecido. De feito, en castelán está editado nunha editorial moi pequeniña que se chama Satori, non ten nada que ver con esta edición, de feito, se o ves ali, pensas que é un libro para adultos, non é un libro para todos os públicos, como é o caso. E a verdade é que desde o principio foi unha especie como de tarefa pendente entre Gabriel e nós, que ao final felizmente se cumpriu, co engadido, que non é un engadido, senón que forma parte fundamental do libro, que é a arte de Miguel Robledo, que é o ilustrador deste libro, o ilustrador da Heidi, non sei se por aí está tamén o Frankenstein, é un dos, un ilustrador que traballa con nós, de feito agora é director de arte de Aira, que é un fenómeno, é outro talento deses que falábamos antes, que está en Ourense, e que pode competir con quen queira, porque ten unha capacidade gráfica fantástica. Falando un poquinho da traducción, eu non sei se cando eu che falara deste libro tiñalo como un dos imprescindibles que había que traducir ao galego ou non, simplemente era un libro que ti coñecías pero que non lle dabas esa importancia que nós lle dábamos. Sí, bueno, a ver, este libro, esta obra, Unha noite no tren da Vía Láctea, en realidad é unha escolma de contos, non? Pero o que dá título ao libro, o conto que dá título ao libro, pois é no Xapón está considerado unha obra mestra, un clásico absoluto da literatura infantil xuvenil xaponesa do século XX. É unha obra coñecidísima, moi referenciada, incluso hai unha película de anime, de animación, tamén moi coñecida. Cando eles me propuxeron, creo que isto foi na Culturgal, non sei se foi no 2018, cando eles me propuxeron traducir esta obra, pois a mí fixome moitísima ilusión. Eu este libro xa o tiña na casa, xa lera algúns dos contos, e pois eu fixen a escolma, lin varias antoloxías xaponesas e de aí pois escollín unha serie de contos. Fixome moitísima ilusión por varios motivos. En primeiro lugar, polo que dicía antes, que é un grande clásico xaponés, e parecíame que sí, que dentro da literatura infantil xaponesa, pois quizás a obra máis representativa do século XX, parecíame importante que estivese en galego. Por outra parte, tamén porque, bueno, a propia, como dicía o César, pois a Aira, non, é unha editorial de Allariz. Eu teño tamén un vínculo persoal coa vila de Allariz, porque, bueno, a miña avoa naceu en Allariz, as miñas tías avós vivían en Allariz. Como dicía antes o César, non? Casi todas as grandes, bueno, grandes e non tan grandes, editoriais galegas que publican en galego están todas concentradas no que é Vigo, Santiago, Coruña, e ata agora creo que non había ningunha editorial que publicase dende aquí. Entón, bueno, pois pareceme que é importante, non? Que tamén que haxa aquí actividade editorial. E outro dos grandes motivos porque me fixe moita ilusión é, como dicía el, que está ilustrado por Miguel Robledo. E Miguel Robledo, o seu traballo xa coñecía hai moitísimos anos, porque a mí sempre me gustou bastante a banda deseñada. Miguel Robledo publicaba xa hai moitísimos anos naquela revista que había, Golfiño, el publica as súas bandas deseñadas ali. Entón, claro, por outra parte, eu tampouco teño traducido moito para español e algo tamén para galego, pero nunca fixeron unha traducción para unha edición tan bonita como esta, non, ilustrada. Entón, bueno, pois para mí eso foi todo un placer, non, facer este traballo. Como dicía Gabriel, o libro está composto dunha escolma de relatos. Penso que o público obxectivo incluso varía duns relatos a outros, hai algúns que son máis infantís e outros máis adultos. A mí, curiosamente, gustan máis os infantís. Os máis infantís, aparentemente máis sinxenos, son os que máis me chegaron, non? E non sei que desafíos, primeiro na escolma, é dicir, que criterios escolliches na escolma, sí, pois, e depois que desafíos te encontraches na traducción? Para a escolma, bueno, aparte do criterio de extensión, evidentemente, había que facer algo, tampouco, porque, o sea, como Miyazawa ten un volume de contos enorme, non? De aí, pois, ten moitas antoloxías publicadas no Xapón. Entón, bueno, ao final decidimos escoller un 7, que son 7, sí. E o criterio principal é que eses contos fosen representativos da súa obra. Todos estes contos son bastante coñecidos, pero hai un par deles que non tanto, pero en xeral son contos moi coñecidos, que, como dixen antes, moitos deles tamén teñen versión animada, moi referenciados. Como estes contos xa estaban traducidos, algúns destes contos xa están traducidos, o sea, algúns contos de Miyazawa xa están publicados en español, o que quixen tamén é, a parte dos máis representativos, dos máis clásicos, introducir algún que non estivese publicado, que fose inédito dentro na península, non?
Entón, pois eso, engadín eses dous que quizás non son tan coñecidos, pero que me pareceron que tiñan calidade e que, pois que, aínda que alguén lese xa unha traducción o español, pois ia encontrar algo novo, non, digamos. Nun dos contos, por exemplo, falando dos desafíos que bueno, aparte da distancia enorme que ten que haber entre o xaponés e o galego, nun dos contos, por exemplo, hai uns personaxes que supoño que falan algún tipo de dialecto xaponés que ti tiveches un pouco que traer para aquí, non? Aparte, isto é un criterio moi particular, non? Si, no conto de Matasaburo do Vento hai, bueno, é unha historia protagonizada por varios nenos que están nunha escola primaria e hai un rapaz, un neno un pouco extraño que chega de fora, creo que viña de Hokkaido, que é unha zona no norte do país, e a historia está ambientada na prefeitura de Iwate. Bueno, Xapón está dividido en prefeituras ou provincias. Esta provincia en concreto, Iwate, é de onde procedía o Kenji Miyazawa, o autor. Entón, todos os rapaces, excepto que ven de fora, falan no dialecto de Iwate. Aí tiven que, claro, o dialecto de Iwate, digamos que hai certa distancia, non? Entre o xaponés estándar e este dialecto. Entón, había certas expresións que tiven que documentarme un pouco para entender ben o significado. Como era algo tan característico, o sea, normalmente cando traduzo novela, por exemplo, para adultos, e aparecen dialectos xaponeses, isto teme pasado, por exemplo, en algún libro de Haruki Murakami, que había algún personaxe que falaba en dialecto de Osaka ou así, o que fago normalmente é neutralizalo, porque cando un está lendo unha traducción, sobre todo dunha lingua tan afastada, tan exótica, non? Xa ten que facer un exercicio mental un pouco de... Tens que creer que iso que está... Ainda que son xaponeses, están falando en galego, non? Sempre hai ese exercicio un pouco de creer que o que un está lendo é verosímil. Se de repente aparece un dialecto e eu traduzo con un dialecto galego, por exemplo, ou con formas dialectais, seguramente o lector vai chocar moito. Entón, normalmente, nestes casos, o que tendo a facer é neutralizalo, ou ás veces o que fago é simplemente por unha nota a pé de páxina indicar este personaxe fala en dialecto de tal sitio. Neste caso, era unha obra infantil xuvenil, pareceume que neste conto en concreto, pois ese dialecto era un elemento importante, tiña que estar reflectido. Entón, aínda que ao principio non estaba moi seguro, dixen, quizás isto a algúns lectores valles chocar, pero decidín introducir certos trazos dialectais, evidentemente, como son de aquí, do Carballiño, de Ourense e tal, pois introducín certos trazos de dialectais desta zona. Penso que ao final o resultado, seguramente haxe algún lector que mellor lle choque así de entrada, pero penso que lle dá outro toque, non, o conto. Si, dalle como un color, non? Sí. Que lle vai ben o conto. Eu estou de acordo contigo en que a veces non é necesario, porque xa ese exotismo xa é suficiente, non? O pacto entre lector e traductor xa chega con iso, pero neste caso sí que lle dalle un color porque é un relato onde a oralidade ten moita importancia. Bueno, pois outra así dificultade é que moitos destes contos publicáronse unha vez xa morto o autor, non? Algúns non estaban completamente rematados, polo medio había algunha frase que faltaba, ou pois hai algúns dos contos que están como un pouco abertos a interpretacións e que realmente o que quería dicir, pero bueno, moitas das antoloxías que manexei en xaponés para facer a traducción tamén estaban, digamos que tiñan un aparato crítico con moitas notas explicando tamén certos aspectos, non? Tamén hai algúns certos elementos relacionados co budismo e coa cultura xaponesa, porque, bueno, a familia de Kenji Miyazawa tamén era moi crente, era budista, e ele sempre tivo moito interese por todas as religións, non só polo budismo, como se pode ver no propio conto dunha noite no tren da Vía Láctea, no que aparecen imaxes relacionadas co cristianismo, non? E, bueno, despois, evidentemente, son contos da década, creo que dos anos 20, máis ou menos, anos 20-30, entón, pois, sempre aparecen ideogramas ou palabras un pouco máis antigas que hoxe en día xa non se utilizan, pero, bueno, con calquera traductor desa época, pois, é unha dificultade, non, que sempre hai con autores dese período. Eu animo vos a ler o libro, a parte das bondades e das virtudes que tiña o propio Miyazawa, porque a verdade é que o Gabriel fixo un traballo moi difícil, no? Que isto se lea como se efectivamente fose escrito por unha persoa de Galicia.
e ten ese puntiño que a verdade é que tamén o conseguiu Samuel Solleiro no Frankenstein, que é como crear unha lingua que non é o galego de hoxe, senón que un galego que nos soa un pouquiño, efectivamente, como de hai un século, non? Que ten ese puntiño que relaciona, bueno, pues, con, por exemplo, coa xeración nos, non? Lógicamente non por enxebrista, nin non porque o libro non estea escrito en normativo, que está perfectamente escrito en lingua normativa, pero sí que ten como ese eco, non? Dun mundo que xa non existe, porque, en efecto, estamos falando dun Xapón que tampouco hoxe existirá, non? É dicir, o libro hai partes que son máis fantásticas, outras non tanto, pero en calquera caso pasou un século por riba, claro. Incluso as referencias, no relato central, as referencias a todo ese mundo de fantasía que el ten, que sí. Debe estar moi influído polo cinema, supoño. Sí, seguramente tamén polo folclore, un pouco antes falaba, non, de que era esta rexión de Iguate, que é unha rexión bastante, bueno, ele viviña dunha aldea, non, é unha zona bastante rural e había moitos mitos, moito folclore, lendas, entón eu penso que se alimenta tamén un pouco disso todo. Sí. Cal é o teu relato favorito da antoloxía? Quizás o de, bueno, gústame moito o de Gosh o violonchelista, sí. Pero bueno. Pero todos son moi bons, a verdade que sí. Aparte, consegue algo que é difícil nun libro, non? Que cativa a públicos moi diferentes, incluso este é o típico libro que podes comprar con 8 anos e valo relendo ata os 20, non? Porque coido que en cada relectura encontraslle cousas distintas. Sí. Porque a pesar de que é moi popular no Xapón, de que chamase o Principiño, penso que, hai outro nivel, é dicir, o Principiño está moi ben, pero é un libro que literariamente, bueno, dá o que dá. Eu penso que este ten moitísimo máis dentro. É dicir, que é un libro que se pode aproveitar a nivel literario moitísimo máis. E, como vos dicía, dunha obra descoñecida a unha obra hipercoñecida, unha das novelas máis exitosas da historia da literatura moderna, bestseller en non sei cantos idiomas, que misteriosamente non estaba en galego ata hai moi pouco. O que pasa que non era tan misteriosamente, porque claro, só hai que ver o volume deste libro, que son pues, exactamente na nosa edición, son sumándolle estas outras, son 720, creo que eran 728 en concreto. Son 728 páxinas que, bueno, pois, como comprenderedes, a traducción vai ao peso, é dicir, canto máis texto hai que traducir, lóxicamente, máis hai que pagalo. Entón, eu recordo falar co Carlos bastante antes de publicar este libro, que dicíamos, imaginas publicar o Nome da Rosa, e dicía, era unha cousa así como unha utopía, non? E mantiñese aí no utópico, a espera de que, non sei, de que pasasen os 70 anos da morte de Humberto Eco para que non tivésemos que pagarlles dereitos ou algunha cousa así, cando chega Maite é profesora non sei como se chama o teu instituto. E é García Barbón. No García Barbón de Verín, pero é moi boa clienta da Aira das Letras. O bo de termos unha editorial que está vinculada a unha librería. Primeiro é que eu traballei ali bastante tempo e fixen un máster de moitísimas cousas ali, pois é que, claro, xérase determinados contactos, determinadas sinerxías que pues, non ten esa sorte Galaxia en Vigo, que están ali todos encerradiños, non? E unha desas felices casualidades foi que Maite coñecía a librería, coñeceu o editorial, e non sei moi ben como, agora non o explicará, ocorreuselle vir un día dicirme que quería publicar este libro. Eu recordo que dixe, no, iso en galego é imposible. Sí. Señor, iso en galego é imposible. Por que? Porque eu contaba con que os custos eran inasumibles. E Maite, con a xenerosidade que lle agradecerei sempre, pois dixo, bueno, pois pola miña parte que non quede. Vos arranxadevos cos herdeiros de Humberto Eco que pola miña parte non quede. Fixo un esforzo enorme, é dicir, o que cobrou Maite por este libro non lle compensou de ningún xeito, e grazas a ela pois está aí feito, e a verdade é que é unha maravilla que, igual que falaba de que Gabriel pois conseguiu levarnos ao principio do século XX, Maite lévanos a Idade Media nosa, non? É dicir, eu que ademais son moi afeccionado a Idade Media, que me encanta, pois aquí está viva, está bueno, pois con todas as súas grandezas e miserias, pero dunha maneira que eu creo que o propio Humberto Eco, se fose galego falante, que o mellor incluso el tiña algunhas nocións, pois quedaría orgulloso que era máis moi atento ás traduccións, estaba moi encima de como traducían as súas obras. Eu estou convencido de que quedaría moi satisfeito, porque incluso neses momentos máis difíciles, non, onde pois, el deixa levarse pola imaginación e tal, pois Maite conseguiu non só captar o que quería dicir Humberto Eco, sino traelo a nosa propia tradición, que ten a sorte de que é unha tradición moi arraigada no medieval, claro, é dicir, nós temos esa sorte, é dicir, que o galego na Idade Media pois vivía unha época de esplendor.
Primeiro que che quero preguntar, Maite, por que a túa teima con esta novela ata o punto de vir ofrecérnola? Bueno, eu teño unha afección especial polo mundo medieval tamén. Xa traducira poemas épicos do latín, como di un compañeiro meu, pero filla, ti quedaches a vivir na Idade Media, porque os últimos libros que traducín eran todos de poesía, todos desde o século XI, XII, X, XIII, e agora pois recreei con Nome da Rosa o século XIV. Pois foi casual e xa me pasou máis dunha vez. Estaba sentada na casa, non sei por que ese sillón debe de ter algún poder máxico, porque mirei para a librería, mirei para, así, teño un estante, unha parte dedicada así a libros en italiano, e dixen eu, estará o Nome da Rosa traducido ao italiano? Pero así está a pregunta, ao italiano, ao galego, casual, totalmente. Entonces, bueno, eu tiña a miña versión, como a todos nós, en castelán, e busquei no teléfono e en internet. Ali non figuraba por ningures. Non mo podía creer. Bueno, investiguei un pouco máis a ver se a mí se me escapaba que nos anos xusto cando saí, nos anos 80 saír algunha edición xa descatalogada, nada, non aparecía nada. Entonces, como adoito facer sempre que quero traducir algo, fixen un proxecto de traducción. A César non o coñecía así, non. Entonces enviei ao correo electrónico que figuraba na página da editorial, un pouco así ao show, porque tampouco contaba con que lles interesase algo que estuvo tan de moda nunha época, na miña época, cando eu estudaba na universidade, isto era, vamos, o Xogo de Tronos daquela. E todos léramos esta novela, toda a xente, despois chegou a película, tamén competiu ca novela, evidentemente. Entonces non me parecía que nin que fose igual oportuno, pero eu fíxeno. E, bueno, a primeira resposta foi non, é imposible, os dereitos da familia de Umberto Eco son carísimos, deben de ser algo fenicios, non? Entonces, bueno, eu quedei con tan tranquila, quero dicir, tiña outras cousas entre mans, bueno, pois, confórmome normalmente. Pero pasaron 2 meses, eu penso, debeulles de vir o repenso, entón, xa me escribiche, e xa di, bueno, pois estamos animados a facelo. Pois nada, foi unha noticia maravillosa para min, porque paseino, vamos, en grande. Traducinda. En realidad foi que non o repensamos, porque se o repensamos non o facemos. Foi un libro carísimo, porque a máis coincidiu xusto cando nos o publicamos, cando houve a primeira escalada do prezo do papel. Entón a nos este libro disparousenos o que a produción disparousenos un 50% de custo, é dicir, é un libro dos máis caros que producimos, a pesar de que non ten moitas ilustracións, porque solamente hai unha parte de ilustracións propias do autor. Polo tanto, realmente que non o pensamos ben, foi unha operación moi arriscada. Pero sabíamos que era un libro que tiña que estar en galego, sabíamos que era un libro que contaba, bueno, pois, iso, contaba con Maite, é dicir, cando ti contas, a nós xa nos chegara, é dicir, antes que a ti xa houbera outra traductora que nos enviara esta proposta. Unha tradutora que ten moitos menos anos de experiencia e que nese momento, bueno, pois non nos daba a mesma garantía que contábamos contigo. Pero insisto, foi sobre todo a xenerosidade dela que non só traduciu este libro, como vos dicía antes, un precio irrisorio, senón que ademais se adiantou o prazo que tiñamos, porque nós este libro, a nosa idea era publicalo pois en febreiro, marzo deste ano no que estamos, e Maite empezou con tanta carreira, sí, que máis ou menos a ver, un ano así xa me dixo, sí, eu creo que vou adiantarme. Antes das vacacións de agosto xa me dixo, mira, que o libro empeza en novembro, entón era bo sacalo en novembro, non? É dicir, a acción da novela de Umberto Eco comeza era unha fermosa mañá de finais de novembro. Eu tiña esa teima de que quería que porque a paisaxe tan bonita, tan nevada, cos apeninos, casa abadía ali no alto, no cumio desa montaña tan tremenda,
Eu imaginaba, non, o frío, xa xo dixen máis unha vez, a min a novela dábame frío, porque pensaba nos monxes, nos frades descalzos, cas sandaliñas aquelas, co sallo de, bueno, así de cativo, e dicía, que frío. Entonces parecíame tan literario, parecíame tan suxestivo, que saíse o libro cando comeza a novela nesa mesma época. Bueno, pois foi unha obsesión, pero teño varias destas, Pero ben, felizmente conseguimos sacalo, Sí. efectivamente, non sei se foi a principios, a finais Non ou a foi a principios de finais, novembro. a finais de novembro, justamente. Cumpríxesme o capricho. O capricho. É un libro que ademais está funcionando moi ben, e a xente agradecio. É certo o que dis ti, no? que como que lle pasou a época dourada Sí. ao nome da Rosa, pero que penso que tamén ese sempre abre unha posibilidade de que haxa lectores que non o coñecen por cuestión xeracional ou porque lles pasou de longo no seu momento, non? Entón E que agora tamén é bo, xa dixen máis veces así nas entrevistas, e iso, que as traducións embellecen peor que os orixinais, moito peor. Entón, Humberto Eco seguirá sendo un clásico, un escritor maravilloso, porque escribe estupendamente, é unha bendición lelo, pero as traducións, inda que sexan boas, son dunha época, e a traducción de Humberto Eco ao castelán nótaselle moito o tempo, porque son 40 anos. Entón, nós non pensamos igual, non falamos igual, e non temos a mesma percepción da nosa lingua, a maneira de expresarnos cambiou, pode que non nos recoñezamos, inclusive, na traducción castelá. É moi distinta. Entonces creo que sempre é unha boa ocasión, pois mira, vamos publicar isto, e hai alguén, neste caso eu, que volveu traducir, volveu revisar. Esa penso que é a marxa das obras boas, dos clásicos que sempre admiten revisión. Hai obras que non, que van quedar aí e morren. Estas non. O traductor fai que insúflalles un pouco de aire, non? Parece que así un pulmón artificial. Penso. Tamén axudou que esta edición que nos traducimos é inédita en É castelán. inédita en castelán. Porque Humberto Eco, bueno, creo que fixo dúas últimas revisións, non? Antes de morrer. Esta é a última revisión que fixo el en 2000, morreu en 2016, e antes, en 2012, co presidente da editorial italiana, que eran moi amigos, pois fixo unha revisión e quitou cousas. Claro, eu xa o notei ao principio, porque eu ao principio iniciara ca versión de 1980, e de pronto, cando xa manexei o texto de 2016, vamos, para 2020 da editorial La Nave di Teseo, vin que faltaban cachos, e que había palabras que cambiaran. Entonces, despois xa me enterei de que Humberto Eco fixo unha labor de poda para quitar cousas que corrixiu erros, tamén parágrafos enteiros están fora, por exemplo, e engadiu algunha cousiña pouco. Está revisada polo propio autor, ten un mérito engadido, claro, e despois os debuxos. Pois efectivamente, ten os debuxos que tamén non existe ningunha edición cercana a nós, os debuxos feitos da propia man de Humberto Eco, que ademais, el nalgún dos textos, non me acordo, un dos paratextos, non sei se o do inicio ou do final, di que el antes de escribir as cousas que as ten que debuxar, non? Si, el viaxou moitísimo. El pasou unha temporada, como todos os artistas bons, en París, entón viaxou todas as abadías beneditinas, que hai un cento delas en Francia, que tamén as hai en Italia, pero el como figura que finxe que atopa un manuscrito, bueno, toda esa literatura, toda esa ficción que fabrica ao principio, pois visitou todas as abadías, contaba, dibuxou as portadas, dibuxaba capiteis, baixaba os chanzos dunha escaleira a ver canto podía durar un diálogo. Entonces ele anotaba todo, todas esas anotacións de como se vendimaba, de como se segaba, todas esas cousas que el leu durante moitos anos foron o xermolo da novela. El non escribiu, primeiro debuxou. Eso é bonito, parece a min. Primeiro debuxar, porque ele dicía, non podo crear un personaxe, que cara lle poño? Teño que poñerlle primeiro a cara para ver o que vai dicir, e non ao revés.
Entón, é unha maneira como arquitectónica ou pictórica de concibir a literatura. O que pasa que a min, por exemplo, o ver os monecos que el fixo, pelexan cos monecos da película. Porque é moi que os potente. monecos da película son moi potentes. É moi potente. Sean Connery será sempre Guillermo de Baskerville, aínda que fale suajili. Igual. Entón, fala galego, pero eu pensaba en él, porque como vas a imaginar, ainda que aquí ten outra cara así un pouco máis recia, non así, con esa nariz que tiña aquilina, que describe él, así un pouco máis mozo incluso. Eu pensaba en Sean Connery, porque, bueno, estou no meu dereito tamén de pensar en Sean Connery, non? Porque é maravilloso, é un Guillermo de Baskerville único. Antes preguntaba a Gabriel sobre os desafíos, pregunto a ti tamén, Maite, cales foron os maiores desafíos de... Bueno, o italiano de Umberto Eco é maravilloso. Eu sempre digo que é moi musical, é moi cadencioso, é así moi ondulante, e ten trazos propios dun gran autor. Quero dicir, hai metáforas, hai figuras retóricas interesantes que se ven no original. Eu algunhas tentei, na medida das miñas posibilidades, trasladalas, pero non sempre é posible. Pero, bueno, polo menos estaba inspirada porque é moi bonito como escribe. Pero, claro, despois hai parágrafos ou pasaxes que ele inventa palabras. Ele inventa palabras porque todas esas... Esa foi o cacho que máis me costou, porque tamén tiven que inventalas eu. Non sei se vos acordades de que hai unha vaga de herexías por toda Italia á morte de San Francisco de Asís, non? Entón, claro, todos se aproveitaron do pobre de San Francisco que predicou a pobreza da igrexa, a pobreza do clero, que é unha cousa que me parece admirable e moi de actualidade, e todos ao rebufo de San Francisco fixeron a súa herexía particular, pero que había centos de herexías. E claro, Umberto Eco, como lle gustaban moito as listas e os catálogos, páxinas enteiras catalóxicas, non? Porque lle chiflaba toda a cousa de o acúmulo de cousas. Entón, apareceu unha páxina con uns nomes que eu non... A ver, entendía... Se partía unha palabra, entendía, por exemplo, recadar moedas. Ou entendía, vende sangue. Entón, tiña que xuntalas, porque eran todos estes que finxían, por exemplo, as enfermidades, non deses pobres que se puñían na rúa e finxían que tiñan unha perna que eran tolleitos, que tiñan unha perna con sangue, entonces outros que vendían medallas de falsas reliquias, por exemplo, que estaba moi de moda. Entonces dedicábase, mira os osos de o pelo do Noso Señora, o manto da Virxe, todas estas reliquias inventadas. Todo eso son palabras casi inventadas por Umberto Eco, moi locais, porque o mellor era da Umbría, ou da Apulia, ou da Lombardía, locais totalmente. Entonces, a sorte foi, investigando, porque a internet ten de todo, atopei un libro dunha investigadora italiana que explicaba como era eso de vender as medallas, de vender o sangue de Cristo, de vender cousas insólitas, non para gañar cartos. Entón, axudoume moito, pero aínda así, que estaba en italiano o libro, tiven que fabricar eu como fabricou el esas palabras. Non sei se resultan, creo que se entenden. Sí, enténdense ben e ademais non rompen. Este libro é un libro complicado, incluso, xa falo como editor, porque é un libro que ten unha apariencia de bestseller, é dicir, é unha novela de intriga, de asesinatos, non? É un destes que chaman quen fixo, non? Quen o fixo, necesitas saber quen é o asasino. Pero claro, iso como unha toniña que hai por riba de 1 milímetro de profundidade en relación co resto. Claro, decir, o resto é unha enciclopedia de Idade Media, non? Enciclopedia de teoloxía, de filosofía, de historia, de socioloxía, de moitísimas cousas, non? Entón, claro, hai que manter ese equilibrio, hai que manter eses dous planos, eses dous niveis, para que o lector que legitimamente veña buscando a historia do asasinato non marche rebotada, non? De todos os xeitos, ainda hai pouco me preguntaban por iso, porque empezaron a lelo e dicía, bueno, claro, que hai unhas partes, e dicía, non te preocupes, eu que tiña 16 anos lín o nome da Rosa e saltei esas partes. É que hai que saltalas, se non as entendes, saltas. Exactamente, aparte estás desexando, estás en plan, a mí que me conten o que interesa, non? Poñes aquí a describir unha fachada dunha catedral. Eu quero saber, quero ir ao miolo da cousa. E depois con tempo volverás a esa obra, e iso está aí. É o bo deste libro, que hai outros libros que, por moito que volvas, non hai nada. Pero neste sí.
Entón, por iso, a pesar de esa fasquía de bestseller, é un clásico, porque tes que volver a él, porque é un libro que está constantemente contándoche cousas, e en cada relectura descobres cousas que nas anteriores relecturas non o cambia fixeches. para cada lector. Non é o lector que se achega ao libro, sino que o libro é que se metamorfosea para cada lector. Eso así como vexo eu. Entón, é como, sempre o comparo, cando lles explico así aos meus alumnos e tal, penso que, non sei se estades de acordo, pero penso que os cómics de Asterix son un prodixio igual que este, porque teñen capas de lectura. Entón, eu que son latinista paso bomba co todas as referencias a Lucano, a César, pero a textos reais e de poesía paso bomba, pero un neno de 8 anos tamén lle gusta. Como é iso? Eso é ser un artista. E Humberto Eco fai o mesmo. O libro metamorfosease a según o lector que vai a él. Entón, para min, que estudiei filoloxía clásica, isto é lo más. Pero para unha persoa que estea que goste dos bestsellers, que lle guste o noir e tal, pois tamén o vai pasar estupendamente. Entón, iso é mérito del, non mérito do traductor. Bueno, queríamos facer unha pregunta aos dous. Aquí hoxe estamos, ainda que presentamos a editorial en contexto, e a editorial non só se dedica a traducción, coincide que os dous sodes tradutores. Eu como editor, moitas veces, falando incluso con outros editores que tamén se dedican a traducción, falamos das dificultades de facer este tipo de actos con libros traducidos. É dicir, eu non podo traer aquí nin a Humberto Eco, nin podo traer a Miyazawa, podo vos traer a vos, e estou moi contento de traervos, pero ni sequera se estila moito. É dicir, vos como traductores non facedes moitas presentacións. É maravilloso, mira. Sí, pero para vender o libro non é tan maravilloso. Non, pero para min é estupendo, porque eu estou aquí de faranduleo como se fose eu a autora, e que fago como a quen, quero dicir. Todos os libros que eu presentei, todos estaban, bueno, algúns moi mortos, porque eran do século X ou así. Entón, parecíame algo, que privilexio teño, porque ninguén me vai contestar. Entón, non se adoita facer presentacións de traduccións. É unha cousa que non se leva e a xente non está afeita tampouco. Pero, por que non? Penso, non sei que diga, bien. Bueno, a ver, presentacións tampouco, o sea, de libros concretos non, si que dou moitas veces charlas, porque como traduzo eso, de xaponés e fago tamén moito manga, agora digamos que hai un boom do manga, hai moitos institutos, bueno, centros educativos, hai clubes de manga, pois sí que, nese sentido, sí que... Pero de obras concretas non é moi habitual. Hai outra cousa que para min é inexplicable, que para, bueno, sabedes que o libro en galego vive en certa medida do mercado infantil xuvenil a través dos centros escolares, é dicir, o camiño máis doado para conseguir un bestseller en galego é entrar no circuito de lecturas recomendadas dun instituto, porque se garantizas que parte hai institutos que levan como 20 anos recomendando o mesmo libro, é dicir, son 20 anos dunhas vendas que converten eses libros en long sellers. Pero curiosamente é moi difícil que os profesores de secundaria recomenden libros en galego traducidos. De feito, hai ata debates en plan de decir, bueno, claro, que estes libros os poden conseguir en castelán, vamos recomendar aos sectores galegos que non se poden recomendar en castelán. Vos así como traductores, se notades isto, para empezar, e que opinión tendes de que, ao final, para min Humberto Eco, a partir de que saiu este libro, xa é un autor galego, e no caso de Miyazawa igual, non? É dicir, traballa cos mesmos vimbios e venlles ensinar e aprender e a colaborar cos outros escritores en galego tamén, non? Non é por ese sentido, porque non nacer en Galicia, este libro non significa que non forme parte da biblioteca galega. Eu penso que hai que escoller sempre o mellor, quero dicir. E como últimamente hai moitísimos tradutores ao galego que están, o que dicía antes, non? De a oportunidade maravillosa de revisar unha obra, porque moitas editoriais nacionais aproveitan esas traduccións que teñen de antes e reeditan, pero que eu que sei que Random House decida de pronto volver a revisitar un autor de hai 30 anos soa extraño. Entonces, hai que facer da necesidade de virtude, quero dicir, nós que somos novos nisto, vamos a aproveitar que as grandes non fan revisión, porque xa teñen aí un depósito, un reservorio enorme. Para que van pagar outra traducción? Para que van revisitar Humberto Eco, por exemplo?
xa teñen, xa venderon. E nós, que non temos ese pouso, ese baúl, non? Pois temos esa oportunidade. Eu, de logo, guíome na recomendación, así yo digo ás encargadas da biblioteca do meu centro, e sempre que podo expreso esta opinión, é que hai que escoller a mellor traducción. Entonces coincidirá, ahora hai moitas que coinciden que son mellor en galego. Entón hai que aproveitar iso, porque aportas dúas vantaxes ao alumnado. Unha, a normalización e a visión do galego como unha lingua literaria de altura, e outra, que estás lendo unha obra clásica na túa lingua. Entón, creo que hai que aproveitar, non considerarse vítimas, non dicir, claro, que este non pode competir co castelán. Aquí en Galicia igual sí. Por que non? Se está revisada. Esa é a miña opinión, desde logo. Bueno, creo que neste momento estamos vindo un momento no que nunca se traduciu tanto para o galego, non? A parte de editoras como Aira ou outras, non sei, Calandraca, que publican un pouco de todo, e que tamén están apostando moi forte pola traducción, pois tamén hai, como dicía antes o César, hai editoriais especializadas que só publican literatura traducida, como pode ser Rinoceronte, que é máis de Cana, e agora tamén Huguín e Munin, e Irmás Cartoné. O que acontece é que moitas veces tamén, entre o público, entre os lectores en xeral, cando se fala de, cando alguén, por exemplo, alguén lle di a outro, recomendame un libro en galego, normalmente sempre se pensa en literatura creada xa de partida en galego, non? Digamos que a parte da traducción está un pouco máis esquecida, e penso que eso, que como dicía tamén Maite, pois que eses clásicos e esas obras, non só clásicos, tamén obras contemporáneas traducidas, é moi importante tamén para construir despois a literatura tamén en galego, non? Moitas veces hai certos escritores e escritoras que o mellor que len moito, que a súa bagaxe de lecturas construíse sobre todo en español, non? E penso que é importante tamén que haxa esa bagaxe ese catálogo de obras traducidas para que sirvan tamén a xente que escribe en galego para nutrirse, non, de iso. Sí, porque senón dase un problema que os escritores galegos aprenden, é dicir, a literatura non se aprende, hai moitos obradoiros literarios e talleres, todo iso está moi ben co Saxa, pero o escritor onde aprende é na lectura. É dicir, o escritor faise lendo. Se lees, lóxicamente, en castelán, vas ter, claro, as ferramentas van ser as do castelán. Entón é fundamental que a xente acceda ás mellores obras que existen na literatura universal cos seus propios medios, porque ademais, hoxe, como decía Gabriel, temos moitas oportunidades de ler obra traducida e moitos traductores que teñen, eu creo que a maior formación da historia da literatura galega. É dicir, hoxe todos os traductores, ou a maioría, teñen unha ampla formación, son persoas moi estudosas, que son capaces de dar o mellor de sí, e que conseguen, en moitísimos casos, trasladar o espírito das obras moito mellor que os seus análogos noutras linguas, entre outras cousas porque efectivamente se fixeron hai 30, 40 ou 50 anos. Se me permites dicir unha cousa, aí tamén é importante un papel, penso que das librarías, que tamén teñen que procurar dar visibilidade a esas traducións, moitas veces hai certos libros que están disponíveis en galego e en español ao mesmo tempo. Tamén é importante que se lle dé a visibilidade. Eu engado tamén que foi o que iba a dicir, bueno, sí, que actos como este, onde se presentan traducións, parecenme importantes, porque eu inda onte estaba con uns compañeros na sala de profesores e falábamos de literatura, con algúns que sí que falo de literatura. Entón saca do peto un compañeiro que é moi lector, saca do peto un Dostoyevsky, de relatos de Dostoyevsky, saca do peto do Dostoyevsky. Cando vin a edición, dixen, pero non podes ler a Dostoyevsky nesa edición. Porque Dostoyevsky xa foi traducido últimamente a moitas as linguas que ti sabes, entón non ten por que, ainda que sexa moi barata, non pode ser, porque eu coñezo esa editorial que sei por outra obra que come cachos, que isto non está, fuera. Entón, si, penso a mellor, porque ten moitos anos, é moi barata, o políticamente incorrecto creo que non lle tal, entón, moita xente descoñece o valor dunha traducción.
porque non recibimos o que recibimos, non sabemos o original. Entonces, actos como este, onde se presenten traduccións, parecen importantes. Entonces, a partir de que empecé, bueno, antes pola carreira, claro, pero a partir de que empecé a facer de traductora, fíxome moitísimo, son unha exixente, son tiquismiquis co traductor, quen é, en que editorial, a ver o papel, a ver as gardas, a ver todo ese tipo de cousas, importanme moito. E actos como este presentan os libros e presentan o importante labor que facemos invisible, un labor invisible. Oxe un poquinho menos invisible. Oxe non. Pois non sei se queredes preguntar alguma cousa ou comentar algo. Eu quería apuntar que coincido plenamente me encantou o que acabas de decir antes, non? Efectivamente, nós, unha forma de reivindicar o idioma, a lingua, é traducir en galego. Non é só escribir. Por lo tanto, ao traducir en galego estamos ampliando o corpo da cultura e da literatura galega. E dándolle altura e categoría, E, por lo tanto, que non se pensaba que a tiña. para nós é máis importante que o nome da Rosa este escrito en galego, traducido, que de alguna forma redescribe a autoría, o texto, que incluso que este en español, porque español xa o tuvemos. Xa tuvemos, sí. Eso por unha parte. Por outra parte, felicitar a Ilha das Letras, porque é increíble no tempo que leva que faga este traballo inxente, non? E depois, respecto ao libro Pasar para Matar, unha noite no tren da Vía Láctea, eu penso que non insistichedes moito no traballo inmenso de Miguel Robledo. Bueno, este é un libro que foi finalista no premio Follas Novas Galicia. Este é un libro que foi seleccionado por IBI 2022. Sí, eso é certo, iso que foi un erro non dicir. Hai unha importante labor do traductor, pero eu penso que o de Miguel Robledo é fantástico. E logo a edición é fantástica. Pois moitas grazas da parte de Miguel, que seguro que estarei moi contento de escoitar iso, porque eu que son compañeiro dele estou ali cabo da súa mesa, sei o traballo que eleva e estou de acordo contigo que é unha maravilla e é unha fortuna poder nós telo na casa e desfrutar de obras mestras como esta, efectivamente. Si, unha puntualización, unha cousiña por aportar. Agradecervos o derrubar unhas cancelas que algúns tiñamos preconcebidas, non? É un pouco que comentaba Xulio do tema de que o galego pode non só igualar en calidade a calquera obra escrita en calquera idioma, sino millorada. Eu viña dun preconceito anterior que o galego tiña que nacer en galego, non? Falo da experiencia do mundo da música. Eu, até hai moi pouquiño tempo, negaba calquera traducción, calquera adaptación dun texto que non fora galego, pasalo ao galego. Até que un bo día, de casualidade, escoitei unha adaptación musical do poema de Goitisolo, de Palabras para Xulia, e a traducción é millor que o poema de Goitisolo. É moito máis bonito en galego que en castelán. Entón, creo que a vosa aportación nese aspecto reforza esa idea de que o galego non só iguala, sino que pode sobardar e superar en beleza e en calidade. Entón, agradecervos, reforzaron esa idea de derribar esos preconceitos que algúns tiñamos desa malentendida coherencia do idioma. As cousas non teñen por que nacer en galego. Poden vir dadas... O importante é anosalas. Exactamente, agradecérvolo porque realmente reforza un pouco, porque os prexuizos estos que a veces un carga a espaldas limitan, non? Agradecérvolo. Nada máis. Moitísimas grazas por virtes e esperemos que dentro de 5 ou 10 anos o Heladino nos invite de novo porque espero que antes. Pero hai que crear unha masa de outros 40 libros por presentar. Eso está feito. Moitas grazas. Gracias.